Hola a todos, son Juanma e xa sei que me estabades esperando, así que queremos que nos acompañedes porque vamos a coñecer o interior de toda esta vivenda, un piso de 3 dormitorios no centro de Cangas que está tanto a venda como en aluguer, un piso nun terceiro andar con moita luz e con amplos espazos, así que seguideme.